Semente é um projeto da Junta do Pinheiro e é uma comissão da Junta do Pinheiro. Dentro da comissão de semente temos três áreas: a área pedagógica, a área de propaganda e a área legal e local. Eu faço parte da área pedagógica. Eu son unha mai que me integrei no proxecto de semente desde que, bueno, un pouco tempo depois de que nos informaran na xentalla de que estaban pensando en levar a cabo esta iniciativa. E bon, sobre todo o motivo polo cual decidín facelo foi porque considero que é fundamental, non? Hoxe na Galiza ou en Compostela levar a cabo estas iniciativas, porque senón os nosos fillos non teñen a posibilidade de se educar integralmente na súa lingua e despois tamén, pois, en relación a pedagoxía, non?, que se vai a levar a cabo nesta escola, que vai a respeitar, bueno, que tamén vai a respeitar os ritmos da crianza, bueno, basicamente por iso. A ver, a semente vai abrir pola mañá como escola e pola tarde vai funcionar como ludoteca. Pola mañá vai a ser unha escola de nenos de 3 a 6 anos e por agora xa hai unhas cuantas persoas que están matriculadas. Para este primeiro ano, claro, polo feito de comezar un pouquiño depois da data na que é a escola convencional e ademais moito tempo depois do que son as matrículas, pois hai un pouco menos matrícula do que podería haber, non?, en caso de facelo nos períodos que son habituais, non?, para isto, para estas cousas, que é polo mes de maio, cando se fan as matrículas, e setembro, cando comeza o curso. Mas, bon, eu creo que sí, que é un proxecto que interesou a moita xente e que vai haber moita xente que aposte por el e que leve alí as súas fillas e os seus fillos. A semente vai ser uma educação, um ensino 100% em galego. Vamos trabalhar a questão da coeducação, a igualdade de gênero, a interculturalidade. Vamos trabalhar uma educação inserida na natureza. Vamos trabalhar através de projetos com temas transversais. O espaço está sendo organizado por recantos, repuntos. É uma educação crítica, não transformadora, onde os cativos, as cativas, sejam trabalhados para serem cidadãos críticos, reflexivos. Nos pode interesar ás mais e pais é que vai a funcionar de maneira xemblear, non? Entón que as mais e os pais tamén podemos tomar decisións das cousas que se están facendo, que se van facer ou de como se van facer na escola, non? Hai assembleias, vários tipos de assembleias, não, de alunos. Então aí assembleia de boas-vindas, digamos assim. Ao chegar, eles se reúnem e podem fazer uma assembleia de como foi o dia anterior, novidades. Tá. Depois tem a assembleia de atividades, que atividades queremos fazer hoje, a que ritmo. E também tem assembleias para decidir algo pontual da escola ou algo pontual do grupo.